Ao PP de Ribadumia non lle sentaron nada ben as palabras da presidenta da Deputación de Pontevedra, Carmela Silva, do pasado 27 de xuño, nas que contemplaba o cambio de localización do Parque de Bombeiros de Ribadumia a outra localización. O Goberno da Diputación fai este plantexamento como contestación ao plan que si presenta a Xunta de Galicia, que pasa por facer comarcales os parques de bombeiros de Pontevedra e Vigo. Ao Goberno da Diputación non lle gusta o plantexamento que fai a Xunta de Galicia e non se lle ocorre mellor forma que facer un novo desprecio ao Concello de Ribadumia, dicindo neste caso de pechar o parque de bomberos que existe no noso Concello para trasladalo a outra localidade. Para os populares este é un novo desprezo da administración que dirixe Silva. Peña e Serantes recordaron que aínda segue pechada a pousada de Ribadumia e afirman que agora queren pechar tamén o parque de bombeiros dende a Deputación. Ademais, sinalan ao rexedor da vila, David Castro, de ser tomado nas súas propias palabras, como eles mesmos afirmaron, a pitorreo polo ente provincial. Non hai máis culpable desta situación que o goberno tripartito de Ribadumia, de David Castro, no sentido que é un goberno que empezan a tomar a pitorreo noutras administracións, no sentido de que, lexos de facer valer os intereses do Concello de Ribadumia, pois vai, como fixo onte, a aplaudirlle o acto de autobombo que fixo Carmela Silva na Deputación, a aplaudirlle o alcalde, a Carmela Silva, por estes 3 anos de mandato, que non podemos considerar máis que de outra maneira que nefastos para os intereses do Concello de Ribadumia. A exalcaldesa e agora voceira do PP no municipio, Salomé Peña, acusou o actual goberno da vila de inacción. O que me resulta máis grave todavía pois é a actitud do goberno tripartito do Concello de Ribadumia, a actitud do noso alcalde de inacción, de pasividade, de falta de reacción, de forma constante para defender os intereses dos nosos veciños e do noso Concello. A voceira do PP sinalou na súa intervención que a súa formación continuará a velar polos intereses dos seus veciños e que non vai a permitir que se destrúa deste xeito todo o que se xestionou e creou en Ribadumia a todo agora.